¡Fuerte! ¡Sí, campeona!
sistema a destes filetes, vale? Non tan serios que tiñas hasta medo eu.
Nada, quero darlle as gracias a todos por estar aquí presentes, porque para a banda de música hoxe en día é super especial. É a primeira vez que ocurre isto desde que existe a banda de música, esa foi a primeira vez. Pero non que se hubiera tenido unha banda infantil aquí, donde a edad mínima son 8 anos e a máxima son 15. Bueno, hai algún polo medio hoxe de prestado, porque temos 2 baixas ou 3 ou 4 por cuestións de viaxes familiares, non? Quería aproveitar o momento, antes que nada, para felicitar aos rapaces, aos pais, incluso ao pueblo por ter isto. En primeiro lugar, non me quero olvidar de que a xente que empezou a impulsar isto foi a directiva da banda, así 4 locos que dixo, se xuntamos xente suficiente, que tal se fixéramos isto? Quero pedirvos, por favor, un aplauso para todos, porque isto é que vamos aquí a traballo. Por suposto que non me olvido de todos aqueles que estades despois da porta do ensaio, fora esperando, chuva, faja calor ou que sea. De verdad, a veces vos tendría que decir, oye, aos pais, oye, perdonade, pero o que se está facendo é por facer algo ben feito. Entonces, eso, que tamén tendes moito mérito aos pais, xa le podedes dar un aplauso a vos os pais por estar ali esperando todos os días. E como non, de verdad, a quen quero felicitar de todo o corazón, precisamente os protagonistas que son eles. De verdad, vos pido un aplauso fortísimo para eles. É difícil, a ver, alá polo mes de agosto do ano pasado empezamos a facer exercicios que casi eran de xoguete, non? Para que hoxe nos sentásemos aquí, bueno, os que se sentaron, non me senté, pero os que se sentaron aquí hoxe para facer o que estamos facendo, de verdad que dá moitísimo traballo, se alguén ten un mérito, son eles, porque se eles non tocan, o entrenador del bosque non vai a ningún lado, vale? E nada máis, vamos a acabar con unha peza que espero que vos guste, espero que vos hubiera gustado a banda infantil. Sí? Xa teño unhas cantas peticións dos maiores, pero xa non dan a edad. O sea que hai que ter esas edades para tocar aquí na banda infantil. Vale? Unha vez máis vos digo que moitísimas gracias e encantadísimos porque viñedes a vernos hoxe. Vale?
¡Otra! Hombre, disimulan, ahora son los que disimulan con un soplar. Thank you.